gitano bandullo, do porco aprisionada, en Menciña para o corporeda, almas penas alá. Ay, la lelo, ay, la lalo, ay, la lelo, ay, la lalo. Vivo te lo do barco, nos asoya culinaria, porto mundo adiante. Empezamos esta tradición que é a de homenaxear a unha persona que ao longo da súa vida ten feito polo barrio, polo barrio, pola gastronomía local, moitas cousas. Básicamente, enchernos o bandullo e facernos o bandullo. Únicamente darlle o cabo ao barco en general a Valdeorras. Moitas grazas por todo. Pola calle me preguntaban outro día que fixou o pregoeiro para ser nomeado. Eu, quando nomeaba os meus, non sabía onde facían. Era certo que antes había que ser un afamado escritor, un actor de moda, Paco, un cura que marchou a Madrid e fai a embaixada do barco, Blas, e así sucesivamente. E de repente este ano, pois mira, un de aquí. Un de aquí que solo fai o que fai de todos os que facemos aquí. Intentar traballar e sacar isto para diante. Méritos, pouquiños, despaciño, avisar aos que estaban tomando un viño no Hamburgo de que saliran, que se non os multabas. Soy Javier, este micro te espera. É unha honra para un barquense, e máis, se é de San Roque, presentar unha festa do Botelo. E a min tocoume a 16ª. Estou na compaña de un montón de amigos e acompañado e escoltado dunha morea de carecas e conxuxes. Están por aí todos. Espero que saibades perdoar os erros comprensibles por outra banda nunha persoa sin preparación intelectual. A maioría coñecédesme como policía local deste concello durante máis de 37 anos. E como home público, tiven que facer a calle e algunha que outra esquina. O Botelo, ao parecer, é un produto introducido nas nosas terras polos romanos, costume que trouxeron de Francia ou Romanía, inda que foi conservada e mellorada a súa elaboración polas ordes monásticas. En Galicia é típico da parte oriental das provincias de Ourense e Lugo. Na Fonsagrada denomínase butelo. Tamén se pode atopar este produto en Asturias como butiello. No norte de Portugal, entre os montes, denomínano butelo e bucho noutras zoas do mesmo país. En Zamora, chámanlle pastor. En Extremadura danlle o nome de buche. Este é o que ten unha elaboración máis parecida a do noso botelo. Fano co bandullo e leva aos mesmos produtos, pero a maiores engádenlle a lingua. É moi particular a cocción do buche,
puesto que le dan una primera fervura de 30 minutos para quitar ya grasa. A continuación, cócese con meiquín. Después de pincharlo con agulla, envuélvese en un trapo y átase bien para que no revente. Al parecer, Guche fue llevado a Extremadura en los tiempos de la Reconquista por el rey de Galicia, Asturias y León, Alfonso IX, alcumado o Baboso, pai de Dulce de León, señora de Valdeorras. Na comarca limítrofe do Bierzo, chamanlle Botillo, como ben sabedes, e aínda que segundo a indicación xeográfica protexida, Botillo del Bierzo, poden encher o bandullo, prefiren facelo no cego e no resto do intestino grosso, con costelas, coiros e rabo. Sendo isto o que nos diferencia. En Valdeorras temos botelo e pigureiro, que levan os mesmos ingredientes, e androllas de costela, androllas de lingua e androllas de coiros. Según a indicación xeográfica protexida botelo galego, este é un produto resultante de encher o bandullo, o intestino grosso ou a vexiga do porco cun mínimo dun 70% de costelas e o 30% restante de coiros, carrilleira, soá, osos de cabeza. Que leve estos ingredientes o botelo galego non me parece ben nin mal. Pero non confundilo co rei dos botelos, o único e xenuíno botelo do barco, o manxar polo que debece o mundo enteiro. Como imos comelo, os aquí presentes, podemos proclamar, e proclamamos aos catro ventos, do mar o mero, do barco o botelo. Comemos sorreros de
vamos a acabar así también, también te podría decir esto. Do Maromero, do Marco Botero, do Maromero, do Marco Botero, do Maromero, do Marco Botero, otra vez, do Maromero. Los boteros están esperando por vos. Buen provecho y feliz estado boteros.